Hola, meu amor. Como te atopas? Que tal te encontras? Que vas a facer? Xa acabaches as clases? E que me falou alguén coa túa voz? Quería dicirche que fun o psiquiatra. E teño casos puntuais de voces, de meigas. Non moitos. Pensei que xa non me iban a entrar máis e que me quitaran todo. Ou se xa tiña unha hemorraxia na cabeza e pensei que era o circuito de meigas. Entrarme na nasofaringe e sen a provocarme dor. Onte Candela fíxome tomar un Nolotil. Non me acordo que pasou en concreto, pero pasouse moito, pasouse sete pobos, está excomulgada. Por min e polo cura, o sacerdote, que di Candela que non axuda a ninguén, e o cura fai o que pode o coa cabeza que ten, e iso avísase e non se dá a malleira e se di que é mal. Entendes? Hai xente que non ten alcance de cabeza. Pasión. Meu amor, pois non sei, meu amor, que podo falarte, que siga coa mesma medicación e que continúe ben, que non pare de dormir a mona, que agora sou un pouco máis desperta, porque non comi inda, que si como quedame dormida, comerei as 5 por aí. Non sei nin que hai. Ai, si, hai ensaladilla rusa. Hai ensaladilla rusa. Pois nada, as aceituniñas e a ceboliña, que rica. E non sei se tens maonesa, que lle dixen que trouxera maonesa. Ainda faltan 2 minutos. Que siga coa mesma medicación, que parece que vou ben e que me dan as pastillas ben. E acabouse o leite de vaca. E tomei leite de soja. O se xa eu levántome, tomo un café, poñeme con Facebook, lavo a cara, lavo os dentes, lavo as mans, refrescome, poño a roupa, frego cacharros de desayuno, fago a cama. Quíxeme ver un litro de leite de vaca que viña moi ben, que me quitou a tuberculose que tiña. Pois non recordo agora a palabra. Non estertores como crepitantes, chamase crepitantes, como se fose asma. E me dixo a amiga que era tuberculose. E tomei leite de vaca, de vacas tuberculosas pinchadas, de vacuna, é xenial, é o que ten o leite de galego, por iso é xenial, estou totalmente curada. E que máis? O leite era feiraco, non sei como vai para Barcelona, pero mercar leite galego por si non tedes esa tecnoloxía. Que máis? Que vou a facer psicoloxía italiana, voume interesar pola tablet cando comeza o curso e cando hai que matricularse e canto é, porque teño un 70% de minusvalía e me sae gratis a matrícula en enfermería e non sei se me saldrá gratis aquí ou se entro por discapacitada ou se teño que ir con subnormais, que eu sou normal. O que teño é discapacidade motora, a veces, ou voces a veces, ou pensamento lento a veces, e abúlico a veces, todo social, agora tiño uns días de enerxía porque se pagou nun bar, e me dixeron que nivela todo o vecindario, e se queres fago todo Ferrol, e as calles máis bonitas, e dixete aquí, sí. Moitos bicos,
Moitos agarimos, moitos abrazos e o meu guerrear. Eu só te amo. Biquinhos, meu amor. Tchau.